¿Este solo? ¿Este solo? Sí, no pedimos lo mismo. ¿Qué hay? ¿Qué tal? Buenos días. Buenos días. Buenos días. Hola. ¿Sabes cómo está todo? Hay que hacer una de las cosas habituales. Unha reunión bastante eficaz, eso facilita moito, pois había unha orden do día previa, eu coñecía os seus plantexamentos para esta xuntanza, as súas demandas, as súas propostas de colaboración, el coñecía da Xunta de Galicia, e foi bastante sincero chegar a acordos, aparte da relación persoal que todo o fai un poquinho máis sincero tamén. O que acordamos foi explicar, por non facer as comparecencias moi longas, cada un de nós parte dos acordos aos que chegamos, por lo tanto, espero non deixarme nada, que non contara ele, e se fago algunha repetición tamén pido disculpas. O primeiro acordo que chegamos foi, bueno, o acordo conversa, foi o interés que manifestou a Diputación de Ourense por estender, porque se, vamos, por decir outras palabras, porque en Ourense se instale tamén o sistema de transporte metropolitano que a Xunta de Galicia ten en outros territorios de Galicia. Para iso é imprescindible, lóxicamente, a intervención do Concello de Ourense. Eu espero que isto podamos pechar canto antes, todas as operacións xurídicas, operacións técnicas que hai que facer, porque, sen unha dúbida, veríanse beneficiados non só os veciños deste Concello, sino todos os que están na contorna. En 20 minutos de autobús como moito viven máis de 150.000 persoas nesta zona e, por lo tanto, sería algo moi bo. Falamos tamén da necesidade de seguir mantendo a reivindicación sobre a estación de mercadorías en San Cibrao. Saben que aí é necesario a cesión por parte da Xunta de Galicia dunha superficie considerable de terreo, máis de 100.000 metros cuadrados, e, por suposto, eu lle ratifiquei a disposición da Xunta de Galicia a facer esa cesión para que se poida construir ali esa estación de mercadorías, e tamén a decisión conxunta tanto da Xunta de Galicia como da Diputación de Ourense de seguir reivindicando o Goberno Central, o Ministerio de Fomento, que primeiro faga os estudios de viabilidade necesarios, e se se confirma, como esperamos, que é posible facer ali esa estación, que poña os cartos e as decisións administrativas para poder licitar e executar esas obras que creo que unha zona industrial tan importante como a que estamos falando demanda e merece. Falamos tamén da estación de Manzaneda, estación de montaña, que, como saben, mantense e xestiónase conjuntamente entre as dúas administracións, entre a Xunta de Galicia e a Diputación de Ourense, a parte da intervención dos concellos de Trives e de Manzaneda, que está inmersa dende hai un tempo, cambiou a filosofía, xa non é estación de inverno, estación de montaña. Iso supón unha desestacionalización do seu uso que está dando froitos. El me ensinaba os últimos números dos que disponía. Ben é certo que este foi un bo ano tamén climatolóxicamente nos meses de inverno para a neve, pero durante os meses nos que non hai neve, agora mesmo tamén ten unha alta utilización, e, por lo tanto, agora hai que dar un paso definitivo, e o que acordamos foi rematar xa dun xeito definitivo coa débeda moito máis alta. Non hai moitos anos que arrastraba Meixa, a Sociedade Meixa, agora mesmo está en 2,5 millóns, e, por lo tanto, pensamos que valía a pena xa cancelara definitivamente, poñer, como se soe dicir, o contador a cero despois da boa xestión destes últimos tempos. Sería 1,5 millóns que aportaría a Xunta de Galicia, 1 millón que aportaría a Diputación de Ourense, por tanto, se eliminaría esa débeda, e, ademais, para darlle estabilidade á xestión diaria e á xestión ordinaria, habería unha aportación conxunta de 800.000 euros, 50% cada unha das administracións, a partir do ano que ven, para, a parte dos propios beneficios que xera a estación, asegurar o funcionamento normal e a promoción turística dunha zona moi importante da provincia de Ourense, única estación de inverno de Galicia, que pasou, como todos saben, por momentos moi complicados, e que agora, afortunadamente, xa os está vivindo bastante mellores, e se siguen facendo as cousas ben,
cun futuro bastante prometedor. Falamos tamén da colaboración que hai moito tempo ven mantendo a Xunta de Galicia e a Diputación de Ourense en materia de emerxencias en xeral, cos grupos de emerxencia supramunicipal, eso tamén o facemos co resto das diputacións, cos parques comarcais de bombeiros, pero aquí hai un elemento engadido que eu lle agradeci moito, que é a colaboración. A día de hoxe, eu esta mesma reunión vou na ter coas outras 3 diputacións e poñerei a Diputación de Ourense como exemplo de colaboración tamén na prevención e loita contra os lumes forestais. É unha cantidad importante, son 2,8 millóns de euros, dos cales son 4,1 millón de euros, dos cales a Xunta de Galicia aporta 2,8 e a Diputación de Ourense 1,3. Confirmoume que seguirá esta colaboración, creo que é moi importante, que ademais podemos enganchar co centro de formación que xa está funcionando en Toén e que pode convertir a provincia de Ourense en centro e exemplo de colaboración en algo tan importante como é a prevención e loita contra os lumes forestais. Falamos tamén da situación, existe agora mesmo na Limia respecto aos regantes e os investimentos que se fixeron, 7 millóns de euros investidos pola Xunta de Galicia. Saben que agora hai unha reclamación que se está facendo ao Goberno Central para que asuma os custes, polo menos unha parte importante dos custes xerados polo IBE de todas esas actuacións que se fixeron. Bueno, eu agardo, polo menos imos facer esa reclamación, que se atenda, pero se non se atendese, falamos que tanto a Xunta como a Diputación de Ourense non van deixar na estacada estes regantes. Creo que é moi importante poñer miles de hectáreas en produción de regadío na Limia, é algo absolutamente fundamental que para esta zona da provincia de Ourense supón asegurarlles un futuro, e máis un bo futuro, e polo tanto, se o Goberno Central, como está facendo con outras cousas, non atende esta reclamación, a Xunta de Galicia e a Diputación de Ourense sí que se acordamos aquí trasladar esa mensaxe. Teremos reunións cos afectados, cos regantes, sí que contarán coa axuda da Xunta de Galicia e a Diputación. Abordamos tamén materia de servizos sociais. Saben que outro día no Consello da Xunta de Galicia aprobamos un plan de casi 20 millóns de euros para colaborar en 24 actuacións en outros tantos concellos de toda Galicia para que estes concellos poidan construir inmobles para prestar neles servizos sociais. Destas 24 actuacións, 16 son na provincia de Ourense e, polo tanto, o que me confirmou o presidente da Diputación é que a Diputación, ainda non fixamos a cuantía, colaborará económicamente, igual que a Xunta de Galicia aporta 18,5 para todas, pero xa digo, 16 está na provincia de Ourense. A Diputación de Ourense, como Diputación da provincia máis beneficiada por estas actuacións, con máis concellos que foron destinatarios destes cartos, tamén botaron a man para que se poida, cos concellos que van ter que ser os que construían os inmobles, pois tamén a Diputación de Ourense colaborará aportando algunhas cantidades as que se lle aporta a Xunta de Galicia, as que teñan que poñer os concellos. E tamén falamos de poñer en marcha un plan piloto para colaborar cos concellos para contratar persoal técnico que complemente o labor dos funcionarios e os traballadores locais que prestan servizos sociais municipais nos concellos da provincia de Ourense. Por tanto, necesitan reforzos en moitos casos e tanto a Xunta de Galicia como a Diputación de Ourense faremos un programa piloto para axudar os concellos máis pequenos na contratación deste persoal que cada vez ten máis demanda e máis tarefas. Falamos tamén en materia de turismo de seguir colaborando. Creo que os camiños que pasan pola provincia de Ourense, Vía da Plata e camiño de inverno, é certo que estamos vendo cada vez máis, afortunadamente, todos podemos comprobar o ritmo crecente de peregrinos e, sobre todo, a diversificación. Hai moitos peregrinos que repiten e que van facendo diferentes camiños e, sen ninguna dúbida, vai provocar que cada vez medren máis os camiños que agora mesmo teñen menos afluencia. Por lo tanto, tanto a Vía da Plata como especialmente o camiño de inverno xa se está vendo. Este ano van ter unha potencialidade de crecemento nos vindeiros anos moi importante. Tamén falamos da reivindicación que está facendo a Xunta de Galicia, que a Diputación de Ourense tamén apoiará para a creación dun xulgado de loita contra a violencia de xénero, un xulgado de loita contra a violencia machista. Queremos poñer un en cada unha das cidades galegas que teña ámbito máis amplio, por lo tanto, este sería un xulgado que en exclusividade atendería todos os casos que houbera que
entender nesta provincia. Por lo tanto, nós seguiremos facendo esta reivindicación. Tenos que crear un Ministerio de Xustiza, unha vez que están creados, quen os sostén económicamente na súa meirande parte é a Xunta de Galicia, casi unha cuestión de presión política para que o Ministerio de Xustiza entenda que é necesario esta creación, que xa digo, sufraga a Xunta de Galicia e a Diputación de Ourense. Manifestoume o seu convencemento de que sería unha moi boa medida. O último acordo, creo que é importante tamén, respecto á formación de traballadores, outro día, no último Consello, a Xunta de Galicia, na Xunta de Galicia aprobamos a dedicar 76 millóns de euros á formación de traballadores desempregados. Ten varios obxectivos, pero o principal é aportar certificados de profesionalidade a aquelas persoas que non teñen titulación para que con elo poidan optar un prazo a un posto de traballo. Ademais, hai moitas vacantes que se poden cubrir tendo ese certificado de profesionalidade. Por lo tanto, o que se trata é de que esta cantidade que é importante de cartos empregar o mellor posible. Eu creo que as diputacións moi pegadas ao territorio saben exactamente onde hai que programar formación e poden axudar a Xunta de Galicia a ofrecer esa formación, a formación aceitada nos lugares onde hai demanda dese tipo de postos de traballo. Por lo tanto, eu lle pedín, igual que lle pedí ao resto de presidentes de Diputación, que colaboren coa Xunta de Galicia, que sufragaría toda esta actividade, pero necesitamos o expertise, o coñecemento, a capacidade de organización, locais que moitas veces teñen para impartir formación das diputacións, e a Diputación de Ourense manifestouse totalmente a favor de ofrecer esta colaboración. E estes son os acordos fundamentais, probablemente me deixe algún acordo do tinteiro, pero creo que son bastantes, engaden os que Luís Menor comentou, e, por lo tanto, creo que foi unha boa reunión, e creo que hai moitísimas posibilidades, moitísimos campos onde a Xunta de Galicia e as Diputacións podemos facer moitísimas cousas. A unión sempre fai a forza, e moitas veces non é máis que sentarse, preparar ben as reunións e darnos conta de que podemos facer moitas cousas conxuntamente en beneficio dos veciños de cada provincia.